Moi boas. Bos días. Estamos aquí en Allariz no Festival RIR, festival maravilloso, festival de comedia. Estou con tres convidados de primeiro nivel. Aquí á miña esquerda está Pepe Capelán. Bueno, vou comezar por presentarme eu. Xa dixen Pepe Capelán, pero vou comezar presentándome eu. Son Óscar Cruz. Pepe, non, preséntame ti, Pepe. Vale, pois presento vos ao moderador desta mesa redonda, Sí. Óscar Cruz, que é o 50% da produtora por Cobrabú, un home que xa leva pois varios anos traballando no audiovisual, con gran éxito de público e autocrítica, sobre todo. Joder, pero eu non ia presentar tan ben a xente, presentaronme moi ben, entón non sei se deixaron xa nos túas más. Colega oye, pues hai que facerche un pouco a rosca tamén. Hai que Pois vender. aquí está Pepe Capelán, unha persoa que... Unha persoa, xa está. No, Suficiente. unha persoa que está todos os días probablemente na TVG ou na Radio Galega facendo rir, e por iso está convidado no Festival Que amable RIR. eres, home. Moitas grazas. Non, pero a ver, bueno, podemos facer isto de nós estamos aquí nunha mesa, vos estades noutra, podemos facer un pouco de confrontación. Ah, vale. Sí, porque ti eres o Queredes facer moderador. vos de speakers desa zona? Nós somos Pepe Capelán e Óscar Cruz nesta zona, na zona da dereita, onde están as cousas boas. Oi, Vale, non quedou moi ben eso. eu creo que almorcei máis lixeiro que a vos, Sí. Seguramente. Pero vaya, podemos, sí. Pero podes facer de speaker ti agora e presentar a Carla, por exemplo. Carla Mañas, viguesa, Sí. pero boa xente, cómica, futura cómica de stand-up tamén, con unha chea de seguidores, cun humor negro, do que vai dar exemplo na mesa ronda de hoxe. Carla Mañas, @ Iso é complicado. por eso te dixo a ti, porque... Car B Magal. Ah, pero é fácil. A xente confúndese. E chámanme Carmen. Pero son as miñas iniciais. Claro. Carla, Beatriz, Mañas, Galledor. É como os restaurantes, ¿no? Marivic, ¿no? Sí. Mar y Víctor, ¿no? O Claro. María y Víctor. Bueno, Pregúntame, que pes- leva? Electrodomésticos Anjol, Antonio e José Luis. ou marisquería Peima, pescados y mariscos. Claro. Eso Ah, le va a que ser bo moito. ese. Claro. Aí a xente cuidado. Nuria Fergó, ¿no? De Fernández Gómez. Fernández Gómez. F de Fernández Gómez, Nuria ou Fernández. González, non sei, é unha mestura dos. Non sabía, iso sí que non sabía. Sona Fergó, sona así un pouco a marca de electrodomésticos, pero Pero agora faltas ti por presentar, que facemos? Ah, bueno, pues non sei, eu Vas sou, quedar aí, non vais a ver ninguén quen sou un é. pouco impresentable, así que sí que- Pero Hombre, te ve Alberto Montes. A xente sí que Gracias, sabe quen é gracias. Alberto Montes, cómico e actor, un pouco vive as dúas partes da balanza, non? Cómico, porque actuou en Luar É repetidas verdade. veces, e logo actor dramático, como demostrou amplamente sobrada experiencia en Fariña, por É exemplo. verdade, en Fariña. efectivamente, non me acordaba E disso. de feito, Onde e de feito, fixo a unha ver, secuencia que tuvo que correr o que non corriu na súa vida. Non volvín correr en daquela máis. Eso é verdade. Xa cumplín o cupo de correr de do que Toulle o me... médico, a min contou isto. Sí. Sí, de Estuve en feito- 3 días como Ramón San Pedro. a ver, que ao final parece que vai ser o teu currículum vitae, pero eu moitas veces poño a tele, fago zapping e digo, bueno, non sei fai canto porque fai tempo que non poño a tele, non, pero os teus reportaxes en Gol TV, non? Sí, Eu son- tamén, eu son un tamén. pouco futboleiro, Al final vais a ir de todo, cando- de non presentarme vais a ir todo. Pero que acabo de lembrarme agora, entón... Sí, teña de que fixen de decir. reporteiro, fixen, vamos, estou aí que, madre mía, ahora teño unha filla de moita factura que pagar. E Carla ten un podcast guapísimo, de feito, que está en Cibeta, que é unha plataforma da hostia. Sí. Fai un pouco de promoción, por favor. Bueno, cando me paguen farei promoción, no, pero... Non de Cibeta, do teu podcast, claro. Home, claro. Nos chamase Tristes en la ciudad, fago cunha compañeira, é un podcast de humor, eu fago humor negro sobre todo, xa dixeron. A miña compañeira faime un pouco contrapunto, ela leva a parte máis calmada e contrólame, pero ás veces é complicado, así que a ver que pasa hoxe tamén. Se vedes que vou dicir calquera cousa que pode saírse un pouco dos límites do humor, avisadesme. Ah, Pero- pues dan ganas de escoitalo, Claro. Sí, non se pode sair dos límites do humor, non? Porque isto... Imos falar dos límites do humor, xente da casa, xente que estades aquí. Imos falar dos límites do humor. Existen límites no humor. É un tema un pouco pisado, non? Sí, home, Pero- xa Eu de feito pensei que era unha excusa como un reclamo, pero que íbamos a falar outras cousas, que vamos a falar da feira de Allariz, Claro. Por Do exemplo, Estatuto da Autonomía de Cataluña, da Viada a Cataluña, non sei, do da Intermodal de Vigo, joder, ese tipo de cousas. pero claro, sí que é un tema manido. é un tema pero bueno, manido, pero bueno. Bueno, es que así os dentro- que Oye, somos eu falei cómicos, pouco claro. deso. Sendo un tema manido, é un tema Sí. do que eu intento escapar, Sí. certamente, un pouco por preguiza. Por lo tanto, como ainda non o toquei moito, pois podémolo tocar. Pois vas comezar ti, por exemplo. Crees que hai algún límite do humor, Alberto? Crees que ou Grazas, ti Óscar. cando traballas Grazas. tes algún límite?
te posa algún límite? É a pregunta total. Se respondo isto xa podo ir tomar un chiquito, non? Eu creo que sí. Podo levantarme aquí e marchar. Hai pulpeira, que vimos nós ao chegar. Sí, Hai sí, pulpeira. Hai pulpeira, pois mira, este verán non tive a ocasión de vir a Galiza por cousas e non comín o pulpo, así que veño con ganas de... Eu veño exclusivamente a isto. Despois, como decía José Corbacho, la gira está moi bien, pero el bolo me parte la tarde. Pois a min isto é un pouco mesmo. Pero bueno, aínda así vou intentar responder as preguntas que me faga Óscar Cruz e o resto de compañeiros, porque, cuidado, Festival RIR, respect. Que dixeche? Que che parecen os límites do humor? É real? Ti tes algún Mira, límite cando escribes, cando actúas? Vou facerme un pedante. Vou citar Dalle, vou citar a un referente con que estaremos todos de acordo, que é Ignatius Farray, Veña, que di que hai que ter límites para poder sobrepasalos. claro. Entón eu estou nesa idea. Os límites do humor. Eu penso principalmente que de non existir Twitter non existiría esta mesa redonda. Ti crees? Sí. Porque Twitter é un pouco esa comisaría do ofendido que enseguida criminaliza ou critica, heitea de forma excepcional un chiste. De fondo sempre hai menos xente da que parece, ¿no? Houbo casos de cómicos censuradísimos en España, o caso de Iggy Rubín, por David exemplo. Suárez. O David Suárez, é moi forte. que viviron bueno, Iggy Rubín estivo casi un ano e pico sen currar por probablemente 7 tweets sacados de contexto ou magnificados que afectaron a unha dirección dun programa, a unha cadena, etc, etc. Conclusión, que non todo o mundo pode ser como a un quere, e non todo o mundo pode ser como a min, que eu son bastante tolerante, tampouco son exemplo de nada, pero que nunca prohibirei a ninguén que faga un chiste por moi de mal gusto que sexa. Para que me guste a min, ten que ser moi bon. Se faz un chiste dun tema escabroso, ten que ser un chiste moi bon, que me faga rir moito. Si non, pensarei que un chiste de mal gusto, que non me mola, que critico, a petit comité, pero nunca vou a prohibir que ninguén faga chistes, co cal estou aberto a escoitar todo tipo de humor e non lle poño cancelas ao humor. Está me gustando moito tocar aquí este É que isto é moi suave. É que isto sí que o límite do... Un pouco terciopelado, non? Enseguida me distraigo, eu penso que É un pouco- saquei a eso insistindolle moito, Isto parece un pouco capa de Melchor, verdad? Sí. Efectivamente. E como sigo facendo así, vas facer lume, Correcto. Bueno, en conclusión, xa deixo o rollo. Non hai límites, hai sentido común, hai mellor, pior gusto, pero, vaya, é sanísimo e dentro do humor negro eu atopo cómicos e cómicas excepcionais coas que me río moitísimo. como por exemplo Carla, que dicíamos agora que ten un podcast no que traballa moito o humor negro. Mólame moitísimo decir, traballas moito o humor negro, porque é como, non sei, só moi ben. Traballas moito o humor negro. Non sei se algunha vez te atopaches con algunha situación na que alguén dixese iso non me fixo gracia, non deberías falar disto, ou ti mesma se tes xa esa movida de non debería falar disto. A ver, eu a única vez que quitei un chiste dun vídeo que fixen foi porque a miña nai díxome non. A tua nai, Sí. A tua nai era a tua censora. Cuidado co precedente, porque as nais son moi nice, É certo, Dixo, isto non. Se queredes digo, non vou dicir o chiste, pero Non. podo dicir o protagonista. Vale. Julen. Ai, pero, faino, por favor. Lopetegui. No, o neno non do era. pozo. Xa, Vale. O neno que cae o Vaya, pozo. empezamos ben, Sí. Podes facer contexto se queres de Non, Julen. porque era un vídeo sobre bebés, que triunfou moito ese vídeo, non sei se Carla, teño unha filla de 16 meses. foi No, é broma, é broma, non é broma. o vídeo. Voy poñer o vídeo cando sexa maior. Falo de que os bebés son estúpidos, non entenden nada. Estou de acordo. Están calvos. Sí. Entón, pois Que pasa falo cos calvos? que é o peor peinado do mundo, é o que digo no vídeo. Perdón. Hai unha parte na que falo das clases de natación para bebés, Ajá. que parece que os tiran como se estivesen lanzando fardos de coca ao mar. Como se estivesen tirando unha moeda ao pozo dos desexos, que o desexo é espero que o meu bebé sobreviva, porque están lanzando así. Un Claro, pouco Esparta, ¿no? Que os botaban ao monte e se sabía volver a casa quedaba así. falando que do cada pozo dos desexos. Pois claro, o de Julen empezou sendo unha clase de natación, se foi das mans. Joder, pero amazo, Guau. Pero estaba moi ben o chiste está moi ben tirado. E non é... Nunca mellor dito. Hai unha movida Moi ben aquí... tirado. A ver, sí que está moi ben tirado. Está Hai unha movida tiradísimo. aquí, non sei se... Bueno, de Pepe ou Carla ou quen queirades, pero... Sí. A mí non me vas Ti que preguntar xa. Ti que levas moito tempo, sí, Vale, o sea, vale. tiña algo máis que veña despois, pero igual tamén podes aportar aquí, porque este rollo de
ti fas un chiste que soa mal a priori, pero igual está ben escrito, dende o punto que a víctima do chiste non ten por que ser Julen, neste caso, non? Neste caso a víctima do chiste non me parece Julen, pareceme a xente que leva os seus fillos a estas clases de natación. Pero de entrada pensas, joder, o pobre Julen, tal, pero... Esa lectura non se traballa. Iso, vos credes que o público xa a día de hoxe está como nesta onda de dicir, vale, entendo que non me gustou o chiste, pero entendo que non ia dirixido a queimar con Julen, non sei. Eu creo que a xente funciona un pouco como o algoritmo de Instagram, que detectas nos stories falas da vacuna ou do COVID, aparece de pronto a alerta. A xente traballa igual, escoita cáncer e di, non escoita o chiste, non se entera, non se vai parar a ler o chiste inteiro, como dixo cáncer, xa está, isto non, dixo Julen, xa está. Igual falaba de Julen Lopetegui. Nunca o saberán. Que tamén tivo unha boa caída. Ese que era un pajarito. Pero un poquito atrás, pues. Joder, menos mal que non había un pozo aí para Lopetegui. Bueno, acabou no Real Madrid, no Sevilla, tal, ou sexa que un pozo... Sí, no Madrid tivo pozo guapo. Sí. Pepe Capelán. Sí. Ti algunha vez na túa extensa, nos teus continuos traballos na televisión de Galicia, na Radio Galega, ti veches algunha vez unha polémica? Home, alégrame que me fagas esa pregunta, porque mira, parece que foi Dios, pero sí, efectivamente, o ano pasado, pois tuvemos un pequeno desencontro, hai unhas desavenencias que ao final quedaron en nada, cos veterinarios, co colectivo de veterinarios, non? Un saúdo dende aquí. Sí, un saúdo dende aquí para o colectivo de veterinarios, e bueno, pois, evidentemente, cando estás en un medio público, exposte a este tipo de cuestións, pero volvendo ao tema dos límites do humor que comentaban Carla e Alberto, eu creo que a xente confunde traspasar os límites do humor con non me gusta un chiste. Entón, cando algo non me gusta ou non o entendo, para min está sobrepasando os límites do humor. Grazas ás redes sociais consigo unha comunidade de arredor miña que pensa igual que a min, e todo eso faise eco, faise bola, é como unha gigantesca bola de neve que vai medrando. El casito, entón, ¿no? A información chega segmentada e dis, como decía Carla antes, un chiste de cáncer, mal, vamos a odiar a esta persoa, vamos a sacrificala aos deuses, non? Todos veña, palos e piedras. Entón eu creo que confundimos un pouco os límites do humor, que eu non creo que existan límites para o humor, non? Eu creo que hai dous factores que interveñen no humor cando é humor negro ou humor moi, digamos, transgresor, que é a distancia e o tempo. É dicir, fai 20 anos sucederon os atentados das Torres Gemelgas, entendo que o día despois o mellor non era o día de facer chistes, a un bombeiro, claro, por exemplo, ainda que estuveran pois tan lonxe como Nueva York, pero bueno, pasaron 20 anos e pillannos a miles de kilómetros de distancia. Eu creo que xa é un tema como máis que superado, non? Ou por exemplo os atentados de Barcelona cunha furgoneta, quero dicir, son cousas que dices ti, píllame lonxe, píllame cerca, pasou moito tempo, pasou pouco tempo. Eu creo que intervén para min, desde o meu punto de vista, no factor de tolerancia ao humor negro, a distancia e o tempo, e logo tamén o contido do propio chiste, é dicir, o propio que haxe chiste, ¿no? Claro, a veces se ofensa gratis tamén. Claro, Sí, a veces a xente dice, sí, eu fago humor negro, non? E dicir barbaridades, que decir, o humor ten que ser humor, ten que estar ben plantexado, ten que ter unha finalidade cómica, aínda que teña un trasfondo ou unha intencionalidade negra ou, digamos, un pouco macabra, que son moi fan dese tipo de humor, pero, por exemplo, quero decir, hai comicidade incluso en cousas que non pretenden telo, como cando Ana Rosa lle dixo a nai das dúas nenas afogadas en Tenerife, dixo, non vamos a permitir que te hundas. Claro. Sabes, quer decir, humor involuntario. Claro, é como se dixo os pais de Julen, non vamos a dejar que caigáis en ese pozo, sabes? Aí non a cancelaron a Ana Rosa, Claro, a Ana Rosa ninguén dixo nada diso, pero aí está, non? Esa frase. Que me preguntabas, Óscar, perdón? Os veterinarios. Como polémica, os veterinarios. Mira, foi un momento moi jodido porque estábamos en plena pandemia e sí que é verdade que o colectivo veterinario, a xente pois coñece o mellor unha labor cotidiana dos veterinarios, que andar saneando vacas por aí, capar gatos, etcétera, etcétera. Bueno, dito así, ameno. No, dito así, quero decir, a xente do rural está familiarizada con que os veterinarios teñen unha gran importancia por sector gandeiro, a xente das cidades pensa que levar o can ou o gato a que cho vacuna anual e a que cho castren, pero sí que é verdade que o colectivo veterinario ten unha gran importancia no sector da seguridade e na loita contra, zoonoses e outro tipo de infeccións bacterianas.
Eu sí coñecía ese apartado porque, por desgracia, entre grandes dos meus amigos atópanse moitos pertencentes ao colectivo veterinario, que a pesar de ser veterinarios son boas personas, que nadie unha cousa non quita tamén son xente. Claro. Pero que pasa? Sacaron de contexto unha broma que fixemos no Malicia Noticias, e non, eso chegou, trascendeu, non foi un pouco a esa bola de neve que foi medrando, foi pasando entre grupos de colectivos veterinarios ata chegar a moitas asociacións a nivel nacional, que, bueno, houve un gran revuelo e ao final pois non tivemos máis remedio que recoller cable, que creo que é o peor que lle pode pasar a un cómico. Sí. Non cando ti fas un chiste que te obliguen a recoller cable, cando ti sabes perfectamente que detrás dese chiste non vai unha ofensa, porque eu creo que un cómico nunca quere ofender, un cómico quere precisamente contextualizar unha broma, unha gracia, inda que sea un pouco entre aspas, faltando ao respeto, sempre está a non intencionalidade de ofender a ninguén. Claro. Creo que é o peor que podes facer, que é a recollida de cable. A desculpa crea un mal precedente, sí, claro. Senta un precedente para min gravísimo cando estás facendo humor, non? Non sei vos que pensades. Esa mirada foi comedia. No, decía eso, que desculparse, pedir perdón, pues eso, que crea un precedente que anima os censuradores, canceladores, a permitirse, pois iso, un movimento como que fala Pepe, que eu seguín un pouco por amizade con ele, por xente que traballa nese programa e tal, que eu insistía allí, claro, dende fora, eu non me vin a presión que supuxo sí, claro, tal, de decir, presión, son 4 gatos, claro. neste caso, doctores de gatos. No, a presión, ¿no? Foi centos, porque os temos contados bueno, e tal, pero, centos de mensaxes con amenazas físicas, con vamos a saber onde vives, vamos a ir a por ti, o sea, cousas moi heavies que eu, os meus 40 e pico anos, digamos que me resbala un pouco, pero que a xente que ao mellor máis nova ou que non estea familiarizada con este tipo de rollos, ou que non estea o suficientemente segura de sí misma ou madura para xestionar este tipo de mensaxes, lles poden afectar. Eu son partidario de, claro, cando tes unha produtora detrás, unha canle de televisión e tal, é complicado, pero eu son partidario de, como o lume, deixalo que morra, sí, claro. Que pasen, xa non digo 4 ou 5 días, iba a decir 4 ou 5 días, pero podemos estar falando de horas, do día seguinte. Sí. E que se esqueza o tema de Iggy Rubín, que foi tan falado. Iggy Rubín fixo unha coña sobre Ortega Lara. Foi criticada por Vox, bueno, pero eu estou convencido de que en 2 días ninguén ia falar diso, porque habería outra polémica, xa fora do humor ou dentro do humor, que iba a pasar por riba diso. Así que complicado. Tamén co tema do tempo, no? A frase mítica de comedia é igual a drama máis tempo, no? Tamén hai unha cousa a día de hoxe cas redes sociais super a full, que a mí me estresa bastante como cómico, que é a inmediatez. Ser o primeiro en facer o chiste. Entón, co humor negro tamén pasa. A mí non me importa que, ainda que non me guste o chiste, o sea, non me importa, de feito, atopo super ingenioso. Que haxe chistes moi bons dunha traxedia hiperrecente. E aí está Twitter, evidentemente na televisión non farás un chiste de Julen o día seguinte porque estás fora de todo da onda, pero en Twitter sí. E eu lembro un caso de sí de pensar, hostia, joder, Paco, ya este tío decirlle, que estás facendo? Que foi co accidente de Angrois. Lembrome de eso. Sí, estaba pensando en eso xusto. Eu lembro estar en Barcelona seguindo en Twitter, que lembro ademais enterarme case os minutos por Twitter do accidente, ver fotos xa do accidente, e non ver nada nin en radio, nin en tele, nin en xornais digitais, nin nada. Eu estaba vivindo en Barcelona, recibía chamadas e mensaxes de xente que me preguntaba que tal estaba, igual que cando pasou de Barcelona, xente preocupas e tal. E abría Twitter e había chistes, pero os 15 minutos eu líos e flipaba. O sea, recoñezo ler algún pensando, joder, que bon, pero que fora de lugar. Claro, foi a única, non seguro que non foi a única, pero foi un momento de wow, que me emborrachou a cabeza, pero absolutamente. Bueno, en fin, está no seu deito de facelos, evidentemente non censuro, pero como, joa, madre mía. Xa. Igual, a ver, Carla, igual non somos un pouco máis xeración Twitter. Ti és moi tuitera. De feito, sí. Outro día puxeronche en algunha contestación ou algo así que sempre tes 5 ou 6 tweets moi vos cada día. É certo. E seguramente alguén ten que ofender iso. Pero non sei se ti, por exemplo, se pasa o de Angrois, tes como esa movida de dicir, vou intentar facer un chiste. Non así, en plan, eu
intento facer chistes de todo o que vexo, tamén porque pareceme que é unha forma de practicar e de traballar, en plan, intentar sacar algo gracioso de cada cousa. Hai situacións que dan máis para chistes, por exemplo, a min o das Ramblas sí que me deu para chistes. É que hai chiste. E a mí. Claro. Pero, en plan, o do tempo creo que afecta sobre todo a xente que escoita o chiste máis que a xente que o escribe, é dicir, porque cada un ten os seus tempos para saber cando é demasiado pronto para facer unha broma ou non. Se eu estou preparada para facer un chiste de algo que me afecta, que máis lle dá aos demais. Pero podo entender que haya xente que nese momento pois non está preparada. Pois sinto, pero non vou. En plan, non Deixar de facer o sinto. chiste, claro, non podes, Claro. non podes deixar de facer o chiste, Claro. evidentemente, claro. Pero bueno, eu como tampouco son moi coñecida, nunca tiven ningún, non sei, sí que hai moita xente que calquera se ofende por todo agora. E sempre teño pues, as respostas, os citados, o que sexa, pero despois de un par de días pasa. Claro, chegamos a este punto no que, a ver, sempre falamos dos límites do humor, non? Sí que é certo que é un tema que agota un pouco. Nunca... bueno, eles queren falar todo o rato do seu, non? Pero nunca falamos, ou nunca falan os cómicos, do límite da ofensa. Ata que punto pode ofenderse a xente polo que lle saia do carallo? Se eu poño un chiste, quero poñelo, teño liberdade de poñelo, e o outro ten liberdade de ofenderse. O chungo é que me queira censurar, non? Pero tampouco é ninguén para facelo. É dicir, sí que é certo, non? A ver, estou me metendo nun fregado. Sí. Pero sí que é certo que moi pouca xente, outro día dicía Nacho Vigalondo que tivo unha polémica tamén da hostia e tal, e eran como saiu nun periódico, deronlle cobertura mediática e tal, e ao final convertiuse en algo, eran como tiña 20, 25 likes o tweet. Era moi pouca xente. Pero sí, son 200 persoas ou así, a masa fai algo, cancelanche aí como en Twitter e tal, pero logo non vexo que esas cancelacións sirvan para que a xente non deixe de traballar. Aí está o tema, por exemplo, de Castelo, que agora está moi criticado agora porque vai ter un programa e tal, e pasaronlle cousas raras, non imos entrar niso tampouco, pero non vexo que o sea, o que realmente me parece crudo si que cando fas un chiste ou fas unha canción tes que ir ao juzgado porque a fiscalía pídeche cárcel por dicir algo. Pero é tan importante Twitter? Credes que é tan importante a opinión da xente que se ofende para cancelar alguén, ou estamos como nós tamén estamos ofendiditos dos ofendiditos? Aí vai, iso, No, eso que me jodido. Wow. Twitter o que é un altofalante tochísimo, sabes? Antes, pois habería cousas que saían na tele ou que vías nos espectáculos en directo e non tiñas onde volcar a túa disconformidade ou rabia, frustración, disgusto, que sexa, e o que nos deu as redes sociais foi, bueno, a inmediatez que decía Alberte, por unha parte, que no momento que pasa algo eu xa podo estar comentando, xa non digo Twitter, o sea, calquer medio, pero bueno, Twitter porque é onde máis sucede o tema este do heiteo e dos bloqueos e destas cousas, non? Porque creo que é como un pouco onde creo que a rede social como máis pseudo-intelectual, non? Onde van aí os listos de turno, por eso digo pseudo-intelectual. Sí, sí. Entón, que pasa? Que agora coas redes sociais todo o mundo ten dereito a expresar a súa opinión, e que pasa? Que tamén a interconexión con outra xente que comparte esa opinión é máis inmediata, co cual pois tamén se xenera moitísimo máis movimento ao redor desa opinión. Eu que sei, pois mira, que pasou co rapaz este que finxiu agresión homófoba en Malasaña? O sea, que pasou? Pois pasou, por exemplo, non? Que saiu a noticia e todo o mundo correu a mostrar o apoio a este rapaz tal, e en canto se descubriu o sea, o apoio foi unánime, non? Que no momento que se descubriu esta agresión homófoba e no momento en que parece ser que foi unha tapadeira para que este rapaz se inventou, aí si a xente, se dividiu, non? Digamos que polarizouse completamente Twitter entre a xente que dicía, vale, pois unha mentira non pode tapar o resto de todas as verdades, todas as agresións e todo o que está sucedendo, non? Coa homofobia, coa agresión ás mulleres e demais. E outra xente que se polarizou no estado contrario, non? De decir, bueno, claro, é que xa sabía porque tal, porque estaban esperando os maricóns, claro, esa xente que estaba esperando, efectivamente, esa xente, por eso sinalo
cara a miña dereita que está máis para lá, non? Es que los maricones, non sei que, non sei quanto. Entón, para que vexades como funciona Twitter, non? Que decir, mentres no caso de Samuel, que decir, houve unanimidade, a ninguén se lle ocorreu cuestionar, non? O asesinato homófobo, non? Bueno, sí, é verdade, eu tuve Bueno, unha persoa que a mí me contestou que dicía que por que era asesinato e non homicidio e por que era homófobo, non? E dixo, bueno, ti tranquilo que Xa se saberá. xa se saberá. Entón, a xente xa se retrata, pero para que vexades como é Twitter, non? Como enseguida, en canto lles das a espoleta, pasa, non? Pasa algo. E eu creo que é o que sucede, que Twitter eu son máis espectador de Twitter máis que usuario activo. A mí pasa igual. Eu vexo Twitter e vexo as tendencias, as cousas de que está falando a xente e tal, pero non me meto tanto, non? Eu creo que, eu creo que sí que, volvendo ao que decías ti, de se nos afecta ou afecta, digamos, a trayectoria dun cómico ou tal, creo que está perdendo peso. Twitter, que está quedando un pouco para hooligans, que é un reducto xa case cada vez máis denostado. De feito, pasa en Instagram que moita xente colga, ahora está de moda colgar fotos nas Baleares, o carallo, en Twitter xa pa naide, pa broncas, nada máis. Hai moita xente que colga contido en Twitter anunciando isto xa non o subo a Twitter porque Twitter é a puta selva. E xente xa non quere compartir contidos ali porque xeneras un ambiente chungo. E eu creo que sí que houve un tempo no que había efervescencia tuitera, pois eso, as productoras tal, igual estaban moi pendentes da opinión que ali se xenerase, pero creo que agora non, que se deron conta de que é un reducto, de que cada vez dá máis preguiza estar, entrar. Eu fixo outro día un tuit, unha reflexión parva, pero que viña a decir, hostia, dome conta agora que tuiteo moi pouco, e tuiteo caralladas de que hoxe saín co can e mexou nunha tal, para decir, o prazer, porque eu recoñezo que tiña prazer de merda, pero prazer do like, do ego cómico de fixen un chiste, hostia, 180 likes, un retweet de Pepe Colubi, claro, joder, me cago en la cona. Un poquinho de ego, claro, sempre está ben. Ego guai, ese rollo de, coño, likes, para que estás? Para ter likes. Pero, hostia, agora non che pagan os cueiros da filla, pero molan. Correcto. Pero agora estou atopando un placer aínda maior a ver xardíns tuiteiros nos que non vou a entrar. Xardín Claro, ajeno, como Exactamente. espectador. Eu estou e digo, buah, vaya movida e non penso entrar. Que guai, tío. Ábrome un quinto, veo un quinto aquí unhas patacas fretidas e que lles dean polo cu. Eu me cabreo, tío. Eu claro, vexo esas movidas e non me podo cabrear, pero non quero tuitear tampouco, pero estou como... Claro, eu creo que, por exemplo, sí que Carla que eres máis activa en claro. Twitter. Ti eres de meterte en fregaos cando ves... Gústache, pero pola comedia? Pola comedia. É moi nova. Xa sairás de aí. Que tipo de fregaos? Contanos algún que houbera últimamente. É que eu sempre que hai algún problema, algunha movida cun cómico, eu son o abogado de oficio da comedia. Sempre teño que sair a defender e aparte xa teño os hilos preparados, os refloto, fagome retweet a mí mesma en plan de, mira, non vou escribir outra vez o mesmo, vou sacar e xa os teño preparados. Sí. Últimamente a xente está se metendo moito con Juan Muñoz de Cruz y Raya. Claro. Oh, por qué? Porque descubrí El tamén se TikTok. metía bastante. Sí, ¿no? Sí. Él es raya. Sí que... Sí, él era... Perdón por los chistes fácil, pero... Humor blanco agora, Sí, claro. De repente, De repente a tope de blanco. Esto en lugar non o comprarían, ves? Esto lugar igual mo tachan. Pero Perdón, por qué con Juan Muñoz, entón? No, porque descubriu TikTok, está facendo os seus TikToks moi rancios. Claro, pobre. E claro, eu sei porque a xente está enfadada, pero por outro lado penso, jolín, eu Entrañable. Dache ternura, claro, verdad? no, porque tantas horas vendo Cruz y Raya de pequena, non podo botarlle nada en cara a este señor, pero podría parar un pouco, verdade. Entón, Sí, quero decir, hai unha edad que te tes que dar conta que TikTok xa non é Claro, para nós, claro. É dicir, eu claro. teño 43 anos, sabes? Eu deime de conta de que xa nin siquiera Instagram é para min, sabes? Hai cousas que cando me empezaron a explicar o que eran os reels eu flipaba. Claro, pero por exemplo, Juan Muñoz, para contextualizar, é un señor que unha vez foi de invitado a Land Rover e chegou o primeiro que dixo é: "Oye, ¿sabéis el último de Gitanos?" Este tipo de peña, ¿no? Bueno, Que xa claro, está un pouco desfasé. A súa personaxe máis icónica é a de... Claro, pero a mí Papa. parece ben que te metas en xardíns. Por exemplo, cal foi a túa o teu posicionamento, Carla, con David Suárez? a tope con David Suárez, Ujú. porque ademais é amigo meu. Entón, Coñécelo, non? Claro, sí. Bueno, tamén cómico galego, pero que xa está afincado en Madrid. Por que vos coñecedes? Coincidistes en algún traballo, estudando xuntos? Para xornalismo, en segundo de carreira, teñamos que facer unha entrevista a alguén galego.
a xente da miña clase decidiu ir polo camiño de entrevistar un político ou un deportista, e eu dixo, no, a Vincent Finch. Joder, eso es como molas. E aí fixémonos amigos e a partir de aí. Moi recomendable, para min un dos meus cómicos preferidos tamén. Sí. Gustame moitísimo. Tivo aí un problema, home, podemos falalo un pouco así por riba, pero sí que... Tivo varios problemas. Varios. Pero tivo un problema gordo que para falalo en todas partes e para dicir que está pasando neste país, que fixo... Como era o tuit? Que non me acordo nin do tuit, pero deberíamos dicilo aquí. Era un tuit... Te acordaste do tuit? Sí. Ela saberá, ben. Se podes dicilo, diría eu, pero que non me acordo ben, pero... A ver. Isto... Estamos tranquilos. retuiteando Claro. verbalmente Sí, claro. un tuit que se fixo que é un chiste que non quere ofender a ninguén en realidad, @fiscalía. Calma. @policía. vale? E digo eu porque son a cuota, entón como son a única chica da mesa. É certo, ves, que perfecto. Pois, Sí, a ver. se vos ofende, sodes antifeministas. Vale. Subscribe. Sempre no meu equipo, Dale a campanita. Carla, sempre no meu equipo. Sí. Eh, Dale al like y suscríbanse. O chiste era: el otro día me hicieron la mejor mamada de mi vida. El secreto está en que usó muchas babas. Algo bueno tenía que tener el síndrome de Down. Ok. Vale. Eu son partidaria da xente que contestou e dixo non ten nada que ver as babas con síndrome de Down. E Guapísimo. dixen, perfecto, pareceme Non mezclemos temas. pareceme moi ben. Claro, Está claro. ben. A ver, é duro. É Sí. duro, soa mal, pero é un chiste. E de feito non creo que por moito que vayas pa casa despois estés pensando me cago en tal que fixo ese chiste, non creo que sexa para ir á fiscalía e pedirlle non sei cantos anos de cárcere lle pedían a 2 anos e pico, creo que era, Sí. ¿no? 2 anos e 7 meses, a ou un algo así. chaval Falo de memoria, pero que escribe comedia, que os seus shows son comedia negra e non engana a ninguén, o sea, é o que fai. Entón, se vas a velo, é o que fai. Se eu vou ver os Rollins, sei que va a cantar Satisfaction e todas estas movidas, non? Non denunciaría a Mick Jagger por dicir que, joder, o tipo é co diablo, menuda movida ten aí satánica. este rapaz perdeu o seu traballo, traballaba nun programa de verdad, radio, traballaba en perdeu o Vodafone traballo News, e agora, bueno, vive dos bolos, ¿no? Vive do bolo e do canal de Twitch e tal. Pero xa leva anos vivindo xa únicamente dos seus espectáculos por culpa desta denuncia e de todo este follón. Pero peor é que había xente que pensaba que esa chica existía de verdade. E é o que máis me, en plan, de estás burlando dunha chica, e en plan, non existe. Pensaba que a mamada fora Sí. certa. Sí. Wow. Pero hai máis imaginación aí igual, Igual aí, o límite da imaginación aí, Jo, que menudo terreno, Menudo pozo. Sí, esto caímos nun pozo. Isto é un pouco terreno pantanoso. É un pouco de exemplo, fango. David Suárez, de volvendo de veterinarios, Sí. de non recollida de cable, pero de ser fiel. O sea, a min eso recoñezo que sinto case envidia de él, que un tío super sensato, fai o seu tipo de humor, estivo tamén traballando en Leitmotiv con Buenafuente, tivo unha movida con Buenafuente. Sí, bastante tocha. Bastante tocha. Básicamente, deixaron de contar con el do programa por unha serie de chistes que fixo en referencia ao presentador, pero él defendeu o seu material, marchou para casa co seu material, cabeza alta, e nunca cambiou, igual que cada quen ten o seu estilo, e non Claro, nese sentido mudou supoño a forma que, de facer por exemplo, os problemas que lle está dando. El Terrat sabía o que estaba mercando. Quer decir, el non engana a ninguén, quer decir, non podes decir, pois mira, ficho a Messi, pero vou no poñer de defensa. Claro. Non, sabes o que estás fichando, quero decir, David Suárez xa era un cómico coñecido no panorama nacional grazas á webserie Vincent Finch, aos seus espectáculos. Quer decir, sabes de que pao vai, sabes que é un tío moi duro, con humor moi transgresor, moi negro, donde el mesmo se ríe do propio sector audiovisual, dos propios compañeiros, que me parece genial, rirse tanto dos compañeiros, da situación do sector audiovisual, del mesmo, e todo, non sei de que se sorprendeu Buenafuente cando pasou o que pasou, quero dicir, aí demostrou, o meu entender, bastante pouca cintura. Hai unha crónica dun xornal asturiano boísima de creo que do 2010 ou por aí, que un festival de cine tamén de comedia, lembro de, non sei se era de comedia, un festival de cine en Gijón, contratou a Ignatius para actuar nunha biblioteca con público infantil. E claro, Ignatius fixo o seu espectáculo, porque non ten outro. É dicir, a súa forma de facer é esa. Creo que ainda non chupaba pezones por aquela, pero menos mal. pero tiña un texto bastante, bueno, o estilo Ignatius. E claro, a crónica era salvaxe contra él e él decía, é que son Ignatius, é dicir, xa sabes o que compras, Claro. como di Capelán.
Hai, bueno, ademais de facerlle citar este tuit que seguro que vos gustou moitísimo de David Suárez, Carla, ademais de ter un podcast maravilloso que debedes escoitar, escribiches libros. Sí. E gustache moitísimo South Park, e iso é algo que admiro moitísimo, Sí. porque gustache moito a nivel de análisis e tal, é moi interesante ver o que colgas de South Park e como falas dela, porque xusto South Park é unha serie que está xogando todo o rato, e coa actualidade, non, como moi pegada á actualidade, cos límites do humor, e sempre teñen como, no, sempre atinan no rollo. Porque ademais South Park, pola forma no que está escrito, esquivan moi ben a censura, porque o que fan é ser completamente son moi listos, escriben o día. Se o capítulo se estrea o mércores, eles o entregan o mércores pola mañá. Entón os censores non poden parar nada do que tal, o episodio sae tal cual. E iso gustame moito tamén. Claro, mola moitísimo, pero que non sei, é que hai temas moi jodidos que tampouco podemos falar de todos, porque senón imos meternos nun berenjenal Na actualidade ainda se... Como? Ainda... É mellor que nunca. Hostia, Sí. estaba perdidísimo agora. Cantas É mellor- temporadas leva? 24. Carallo. É mellor que nunca, O sea, é que guai. cada vez que sae máis é que é mellor todavía. Dixo, tío, es que sigue sendo boísima. Que guai. Sí, recomendabilísima sobre todo eso, por los temas, o sea, non sei, agora mesmo os temas de actualidade, non sei se siguen facendo o mesmo, pero dende hai unhas temporadas como que xa é como todo, como que vai seguindo a trama, non? Sí. Como que xa non... Fixeron un par super serializadas, en plan que non podías alternar os episodios. Agora xa está un pouquiño máis como antes, pero siguen tendo como un fío conductor da temporada. E onde podemos comprar eses libros maravillosos que escribes, nos que falas, por exemplo, dos límites do humor? Tedes que comprarnos a min. Porque aínda non convencín a ninguna editorial, pero Non te estou un palé esperando. deles. Tienes que traer aquí para poñer aquí. O sea, Sei, no, pero dixo nada demasiado. Pero claro, Pues- tes que gastar cartos para facer eso, que te Claro. autopublicas, xa Claro. pode estar aquí unha editorial, por exemplo, unha editorial, publicalos, igual. Estou preparando un de South Park tamén, Bueno, Sí? South Park, Simpson, Futurama, un pouco de Oh, animación buena e todo iso. No, estou moi fixendo que sí que tes que ser fan de South Park porque levas os personaxes Sí, sí, sí. tatuados, o É que sea, é Homer, sí, tremendo, pareceme mierda. maravilloso. Maravilla. Sí, sí. millennial. Vos, como cómicos, non sei, se quixésemos, soa moi mal, pero se quixésemos ensinar ou educar a xente nesta movida de libre de censura, non sei, se tiveses que dicir un libro, unha serie, unha película, un cómico, unha entrevista que vos abrira os ollos neste tema e que digades, se escoitades isto, nunca máis ides pensar mal dun chiste, simplemente vas dicir non me gustou ou si me gustou, pero non vas ir pa casa con ganas de denunciar. Algo que vos abrira os ollos, un monólogo, unha película, unha serie, un podcast, o que sexa, calquera cousa que podamos recomendar aquí a xente para, non sei, pois para hacer unha bibliografía desta charla. Pois mira, empezo se me permitides, precisamente falando dunha entrevista nun podcast, o podcast Lo que tú digas, a entrevista que lle fixo Alex Fidalgo a David Suárez, precisamente, donde entendes un pouco cal é o seu plantexamento, cal é, digamos, o seu motivo para facer comedia, cal é o seu estilo, e, bueno, un pouco entendes a maneira de pensar dun cómico tan destroyer como é David Suárez. Creo que é bastante recomendable para entender a veces como funciona a cabeza dun cómico, porque, bueno, hai outros cómicos que son igual de transgresores, pero non fan humor tan negro como, pues, Luis Álvaro, por exemplo, ¿no? Que está considerado o mellor one-liner de España, pero que fai chistes tan heavies como decir que os enanos son a metadona dos pedófilos. É dicir, Eso está guapo. claro, pero que decir, aí hai humor moi Está negro, ben ese sabes? chiste. Hai humor moi negro. Moi bon este tío. O sea, é unha faltada dentro dunha faltada, é un doble tirabuzón, sabes? Pero, bueno, pues aí está. Eu recomendo esa entrevista para entender un pouco como cal é o mecanismo e cal é a intención, sobre todo dos que nos consideramos, bueno, cómicos. non lembraba ese chiste, boi, sí. Moi bon. É moi bon este tío. Belle, seguimos aí por orde, Carla. Algo que se che corra. Pois estaba pensando, para seguir sendo a millennial da mesa, Dalle. en Rick y Morty hai un episodio onde Rick di esta máquina vai nos convertir en retrasados, e Morty para, non podes dicir retrasados, e di Morty, literalmente vai nos convertir en retrasados.
Pero que a xente se dis retrasado, dice, non, pero o problema é da xente que interpreta que ser retrasado é algo negativo. Isto literalmente vai nos baixar o coeficiente intelectual, vai nos convertir en retrasados, non estou dicindo nada malo. E se hai un diálogo onde Morty en plan, no, pero que hai moita xente que apropiarse da palabra retrasado, e pareceme, ese diálogo pareceme que explica moi ben cal é a diferencia entre facer un chiste sobre algo e estar meténdote con algo. Jo, Rick y Morty, moi boa recomendación. De feito, joder, para escribir comedia pode que sexa unha das cousas tamén como que tes que ver, que tes que escaletar e que tes que... O meu primeiro libro é sobre Rick y Morty. Xusto. Porque era o meu TFG de xornalismo. Analicei Rick y Morty, analicei os tabús e os temas incorrectos que trataban na serie e fixen aí o ensayo. Publicidade. Que guai. A raíz de isto, antes de preguntarche, Alberto, así tes uns minutiños máis para pensar. Sí, estou pensando a miñas cousas, pero vale. Rick y Morty está moi ben. Igual non vos mola moito a ficción animada, debería, porque esta serie de verdade que está moi ben. Non te vas lembrar de que estás vendo debuxos porque é moi profunda, é moi bonita. O creador desa serie, un dos creadores é Dan Harmon, que fixera Community antes. Gústache Community? Sí. Community está moi ben tamén, é unha sitcom, Community é unha serie moi boa, está en Netflix, podedes vela, está entera en Netflix, e ten un humor moi fresco, hai uns cantos anos xa, non sei de cantos era, 10 anos ou así, e ten un humor moi fresco, e que parece unha serie de dibuxos animados, pero con persoas, é moi raro. Non sei, bueno, quería deixar isto aquí. Community, está moi ben, é do mesmo creador que Rick e Morty, xogan moito tamén con esta movida dos límites, de lenguaxe así un pouco tal, está moi ben xogado, casi limpo. Alberto. Bueno, eu, a ver, estou de recomendar e dar tal consellos. Eu creo que humor negro, humor entrache se queres, un pouco hai que ter voluntad. Pero bueno, fiando un pouco co da ficción, hai unha serie que para min é a mellor sitcom da historia, se non vos gusta, pois xa sei con quen non vou xantar, que é The Office. The Office, tanto a versión inglesa, que é a pura, sen cortar, de Ricky Gervais, como a versión americana, que na versión americana digamos que o protagonista está máis edulcorado para que entre mellor, pero enténdese moi ben o concepto básico que hai que entender para non ofenderse tanto, que o humor é ficción. E en The Office empatizas a saco cun persoaxe que é homófobo, racista, clasista, estúpido, entendes, porque é unha ficción, sen máis, é unha historia que non ten un fin de provocar porque sí, nin gratis, sino que todos os chistes teñen unha reflexión, están tirados a través desta personaxe. Entón, recomendaría, por exemplo, esa serie para, sobre todo, entender que é ficción, joder, que evidentemente a rapaza de síndrome de Down non existe, claro. E que o chiste non está feito dentro de David Suárez persoa, está feito dentro de David Suárez cómico, humorista. E xa está. Non sei, é que, o sea, non, temos a comedia aí como unha movida de entretemento e tal, pero tamén hai certo arte aí en facer unha movida. Non ten, o sea, non só poesía é arte. Hai certa poesía no tuit de David Suárez. Hai certa poesía porque está indicando como pensamos nos. Non sei, hai algo aí que desperta dentro de ti, iso é o que mola, non? Iso é o que desperta a comedia, é moi guai iso. En The Office, non sei se o dixera Ricky Gervais, pero unha das cousas que funcionaba, non sei se que terías ti tamén, que non sei se o dixo David Suárez en algunha movida, que unha das cousas que mola de The Office é que o personaxe é todo iso que dicía Alberto, pero é todo iso diante da cámara, que a cámara está aí de verdade. A serie estáse grabando e ti ves como hai unha cámara ali e miran a cámara e todo o rollo. Entón, el é así diante da cámara. Pero detrás da cámara igual non é así. Igual é a proxección que está dando e acaba dando unha proxección moi mala de si mesmo porque está intentando molar moitísimo diante da cámara. Entón hai como unha movida aí de empatía como moi rara con el. Joder. De pobriño. A palabra é pobriño. Como que creo que saltan os límites do humor, sáltanos con ese documental. Está moi ben construída. É un pouco tamén o que facía con Vincent Finch, David Suárez. É unha serie que ten 20 anos super vixente, ademais. Que rompeu moldes cunha idea absolutamente básica, algo moi sinxelo, que é o día a día dunha oficina, como di Óscar, en falso documental, e a mí pareceme brillante. Sí, despois intentaron, bueno, copiouse un pouco esa fórmula en outras series como Modern Family e tal, este rollo de falar a cámara. Sí. No, seguiu funcionando de outro xeito, pero sí, pero é onde empatizas realmente co personaje de
Ricky Gervais, porque claro, é un pouco que decías, tío, el quere quedar como o jefe guai, que mola, enrollado, pero daste conta que é un gilipollas. E ainda así de todo, pues, acabas tendo certa ternura, non? E falando de falsos documentales, tan tarde podedes ver unha curta falso documental dirixida por Alberto Montes. Mama. Que plot twist, como decides os modernos. Carla non ten libros, pero eu saco aquí a miña mierda, pero vamos, en menos de nada. Pero como, comenta iso. Comenta iso, claro. No, xa pola tarde xa tenemos tempo de... Pero que eu pola tarde iba a ir aos baños, pero... bueno, claro, os baños públicos aquí que din... No, si hai... Iba a ir ás pozas de tal, pero... Sí, pero si hai documental de Alberto Montes, eu quedo, por favor, son 7 minutos, tampouco te quedas ti que... 7 minutados, oye, a ver, que bueno, agora estamos falando de inmediatez e tal, 7 minutos, En 7 minutos. Bueno, é unha curta que escribín, fixen hai anos, vamos a rescatar polo festival e, bueno, faime gracia que se vexa e a ver que tal... Claro, sabendo eso, traía eu tamén unha obra que tiña do colegio que facía de Rei Mago, eu, joder. Do colegio? Claro, no, é que se aquí empezamos a traer todas as cousas que facemos, joder, pois teño un VHS que fixen eu de Melchor moi ben, ademais. Pero en octavo de EGB. Eso hai que quedar, velo, Sí, eso quedache moi lonxe, verdad, Carla? EGB xa. Dios mío. Eu que fixen primaria, EGB, non sei que fixen eu. Que fixemos nós? Eu fixen primaria e secundaria. Teño 25. Tes 25? Claro. Bueno, claro, pois eu supoño que tamén. Claro, por certo, claro, que maiores, tiñas 5 anos cando se estrelaron cando caeron as torres gemelas. Bueno, quedanme 3 días con 25. Claro, pero 3 días. É verdade que cumpres agora tamén, es Virgo tamén, sí. a peña dos horóscopos. Claro, milenio. Cuidado. Que pasa con eso? Esa non ten límites, Non ten límites. Esa levan anos, cuidado, Claro, esa sí, é verdade. Esa peña que a xente que é racista do horóscopo. Que pasa con esa xente? Non ten que majo no, pero é Tauro. Fora. Son moi cabezones os Tauros. Claro, sí. Eso, claro, somos a xente blanca intentando confrontar xa entre nós mesmos. Que es Tauro, que es non sei, que estamos buscando... Non sei, non sei. Ti como moderador, tampouco se preguntamos moito, pero ti como creador tamén audiovisual... Claro, por Cobrabú aí, cuidado. Quer decir, entendo, polo que eu tamén sei o teu traballo, que límites poucos. Pero así, o que preguntabas ti a Carla, que é unha pregunta moi interesante, pareceme, a autocensura, que a veces nos obriga dende fora. Ti cando escribes, tes presente moito, autocensuraste moito ou... A miña primeira censora tamén foi a miña nai, por eso me fixo moita gracia. Empatizo moitísimo con iso. Pero a miña nai non foi censora de decir, non fagas iso, sabes? Pero sí que era como, joder, pero seguro que queres facer iso, pero non crees que tal... Non chera mellor estudiar unha carreira, o que sei, facer unha oposición. Se me chego a ser de miña nai, acabo dereito, claro. Pero non, en realidade, non, ou sexa... Sí que houve un tempo, eu fixen unha serie que se chamaba El Método Sueco, que pretendía ser un pouco máis ofensiva, pero tampouco era unha movida super ofensiva. Ou seja, sí que falábamos aí con un lenguaxe un pouco obsceno e tal, pero é que el lenguaxe obsceno hoxe en día El Método Sueco é non sei, é un caramelito comparado co que hai por aí. Vos estabades en el viudo Quiere Mimos tamén? Non, pero estou de corazón super fan. Sí, claro, pero que é unha serie tamén, unha web serie que está aí para ver, que tamén ten anos, lembrábamos El Método Sueco polo protagonista. Enrique Lojo, sí. É dicir, outro tamén guionista bastante transgresor. Bueno, a serie está, a premisa é un tío que morre a moza e está aí sufrindo mentre outro colega lle intenta animar a vida, pero un humor bastante negro, non? El viudo Quiere Mimos, o sea, pareceme un plantexamento bastante heavy de entrada, pero que para min ten un desenrolo bastante brillante. Bueno, non sei, por exemplo, eu quería lle preguntar a Carla, que fala de referentes moi actuais como Ricky Morty, si por exemplo ti crees que o humor é algo xeracional, si é algo que ten que ver coa idade, ou ti, por exemplo, aceptas ou admites certos códigos humorísticos que pertencen xa a xente da miña xeración, por exemplo, tipo Martes e 13, Faime e Cansado, este tipo de peña. É que depende moito do tipo de humor. Claro. En plan, hai humor que se non se agarra ningunha referencia cultural pode sobrevivir un montón de tempo, e hai outro que é moi inmediato e que o mellor é que nin funciona a semana que ven. Pero ao final eu creo que sí, creo que existe humor que pode, aparte de trasladarse no tempo, tamén entre países, porque ao final estamos consumindo comedia americana ou inglesa como The Office ou Ricky Morty, sen ter as mesmas referencias que o público original. Entón, sí, pois o que sí, de feito eu son moi... Claro, cando tes 25 anos e dis eu son moi vintage e refírome a cousas pois igual... Cruz e Raya mencionaste como referente. Claro, porque cando era pequena era o que había. Tamén Aida ou Sete Vidas, fíjate, Toni Cantó.
Toni Cantó, tamén cuidado, un tío sin límites, un tío sin límites, nin escrúpulos. Esa serie pola que pasaron Toni Cantó e Willy Toledo, Sí. Vaya dous. A némesis un do outro, Claro, claro. Por que non fan eu pagaría máis por ver iso que a de Friends. Pero totalmente. 7 vidas El de reencuentro. reunión. Sí. Eso, cuidado, Hai unha... Faltaría Amparo Baró para dar collejas aí a Dios, porque sería un festival. Sí, pero sería bonito ver a Willy Toledo con Toni Cantó. Claro. Hai unha serie guai aquí en España, bueno, que creo que xa rematou, que era Que fue de Jorge Sanz. Sí. En Que fue de Jorge Sanz, creo que hai un capítulo especial, creo que era un capítulo especial. Bueno, Jorge Sanz na serie fala da súa vida, de que agora non o chama ninguén, non traballa. Hai unha reunión como dun psicólogo, hai unha terapia de actores que xa están olvidados, están esquecidos, están por aí, pois xente de Upadán, xente que olvidaches de verdade, pero de verdade, e que cando os ves dis, hostia, ese tío, Este que pavo, sería del? E un deles é Willy Toledo. E mola moitísimo que di nesa escena porque Willy Toledo desvela que el non está desesperado, que lo que vai facer a partir de agora é ir de traxe e dicir que é de dereitas. E que lle vai funcionar, decíanlle, pero tío, que eso non vai funcionar, que sí, xa verás, isto agora non, agora non, pero nun par de anos, a base de ir a un par de manifestacións e poñerme diante, xa verás como sí que volvo ter traballo, tal. Bueno, é unha cousa que lle está funcionando moi ben a Miguel Lago. Poñerse de traxe e facer que facha. Bueno, facer. Claro, facer. O principio todos pensábamos que sí, Miguel. A autoparodia tamén é un xénero moi digno e moi chulo tamén, Sí, bueno, a autoparodia sempre cando eu creo, que non caias como levamos caendo aquí 30 anos, moitas veces no autoparodia co costumbrismo, non? Con claro. Superar os límites da autoparodia e chegar xa a babosería, non? Como ten pasado, bueno, no medio público, e digo abertamente, non? Ves cousas que che cae a cara de vergonza. Abrimos ese melón. Sí, eu por min, xa que estamos falando dos límites do humor, eu creo que estamos nun punto, eu non sei que, por exemplo, sobre todo, bueno, Alberto xa tamén participou en algúns programas da Canle Pública Galega, pero Carla, como non sei se es consumidora da Televisión de Galicia, imagino que non. Se me dan traballo, consumo o que sexa. Vale, pero entón entendo que con traballo consumirás, cando hai traballo consume un máis que cando non hai. Pero creo que chegou que xa está ben, non? De que sigamos facendo o mesmo humor ou tendo os mesmos códigos de hai 30 anos, non? Porque cambiou o público, cambiaron os humoristas, e o mundo cambia, e non creo sei se cambiou o público ou marchou. Bueno, o público foi morrendo. Claro. Iso é así, é dicir, impepinablemente. Xente que vía Luar fai 30 anos que tiña 60, Xa non o vai ver hoxe en máis. día está criando malvas. O mellor sí que está votando aínda, Eso porque sí. hai cousiñas aí, carretase sí. de votos de xente morta, pero E que vaya son buses, detallitas. vaya buses. Pero sí que Ti empezas programa hoxe, non? sí, Mañá. Pero Estás bueno, seguro? mellor Por eso ten que soltar agora las... No, pero eu entendo, e aparte porque eu traballo con xente da túa xeración que teñen outros códigos completamente diferentes, dos cales que a min encántame aprender e beber deses códigos, pero sí que entendo tamén como consumidor que hai que ir cambiando, ir rompendo límites que nos poñemos nós mesmos, é dicir, que nos autocensuramos, joder, en Galicia para facer humor, sabes? E a min é o que me dá rabia como humorista, como creador de contido, que nós mesmos nos poñamos esas trabas, esa zancadilla, e dicir, joder, non vou facer un chiste desto porque, a ver, quero dicir, que o espectador tamén hai que educalo. Eu creo que, por un lado, falta de risco, e por outro lado, comodidade en cousas que realmente o público que ve a galega, o consumidor, compra. Sí, home. Tocale é unha cousa de... Chistes da aldea, de jajá, de mover os marcos, de non sei que. Se eso funciona, pues, pero por riba de todo, perdona, falta de risco. Absoluta. Ti como percibes desde, non sei, desde fora? Non sei se traballaches algunha vez xa na Vega, pero como percibes desde fora, Carla? Non traballei nunca. A ver, é que... Por agora. Claro. Non percibo, porque é que non consumo a Vega, pero que igual estou me perdendo un montón de programas maravillosos. No, eu estou seguro de que se houvese algo eu estou seguro de que se algo houvese atractivo para ti, é dicir, hoxe en día, co movimento que hai nas redes sociais, co contacto que estás ti, que tes coa actualidade, seguramente aparecería algo ou se viralizaría algo que che chegaría e dirías, que curioso, vou a ver isto e tal. Pero realmente eu creo que non se está facendo contido suficientemente atractivo de entretemento para as novas xeracións, para o novo público. Entón, esa é a miña humilde opinión, non? Que nos autocensuramos, que tamén un pouco o que di Alberto, caemos na comodidade de estar asentados no que fai gracia generalista e non
non arriscamos. Tamén hai un tema que se me escapa a mí polo menos, que a nivel político que interesante ou canto aposta o goberno por manter unha televisión de Galicia de calidade, porque joder, non hai que ir moi lonxe, ou sí, 20 anos para ver como funcionaban que sei eu, series como Mareas Vivas, que tiñan picos de audiencia increíbles, O mesmo Pratos Combinados, que Pratos eso Combinados, vamos. e outros programas que eu tampouco estou moi familiarizado porque non vivo en Galiza, pero sí que coñezo un pouco tal, Supermartes, que decir, programas de entretenimento que tiñan unha certa calidade naquela época. Igual Mareas Vivas vista hoxe, pois é un pouco máis, bueno, Sí, mellorable. pero Mareas Vivas, por exemplo, sí que foi un produto Pero igual no seu tamén momento bastante, cuidado, moi rachador, petón. porque era unha serie falaba dun caso concreto dun pouco da costa, pero de actualidade, con personaxes que eran do día a día, de hoxe en día, sabes? Ainda que logo caéramos en certos costumbrismos, pero saíus un pouco dese rollo da aldea, de non sei que, para darlle un pouquiño máis de frescura ao Por iso digo que en contido. todos estes anos, claro, non se mantivo ese nivel, entón os responsables seguramente están por riba dos creadores. Sí, no, hai decisións que se toman. Estivo moi ben onte, estou aquí hoxe no Festival RIR, onte estive nun pobo irmán de Bloque Nacionalista, estiven en Carballo, nun festival que se chama Carballo Interplay, e falou a tele, estivo ali falando a televisión do Departamento de Innovación, e a RTP portuguesa. A RTP portuguesa deu moita envexa de ser portuguesa, verdade? Todos o dicíamos por ali que menos mal que queda Portugal, porque a RTP dicía que se eles teñen un contido que ven 100 ou 200 persoas, que xa vale a pena, porque son unha canle pública. A eso vamos, quero dicir, unha canle pública é o seu principal fin é promover o idioma e a cultura e os valores do país ao que pertence, e ao mesmo tempo ten que ter carácter informativo e de difusión, non ten que medirse por audiencias, e por desgraza pois ti viches en carne propia o que por unha audiencia tal, pois que cancelen un produto porque hai intereses de un tipo ou de outro, ou políticos ou económicos e tal, cando non debería ser así, non? E hai casos pois que grandes talentos que hai neste país que teñen que marchar traballar para fora porque pois non hai pois sitios onde poder desenvolver o seu traballo. Claro, indo a isto, vamos a ser un pouco optimistas e reivindicar o talentazo que hai aquí, que é unha magua, sí que é suma pesimismo, pero hai un talentazo a nivel de guión, e bueno, volvendo que Pepe de que escapan, pois mira, a nivel nacional de series que están saindo agora, Portocabo, por exemplo, que está exportando series, contidos, Bambú tamén, etcétera. En fin. E comedia xusto que estamos aquí nun festival de comedia en Galicia? Acaso non hai comedia en Galicia? Hombre, Sí que hai moitísima, hai comedia. Materia primeira a cachón. Hai un feixe de cómicos, hai un feixe de guionistas que queren facer comedia. A ver, se non se fai máis é porque non se quere facer, entonces a ver se comezamos a facer máis cine, máis cine comedia en galego, claro. Máis comedia en galego na televisión, comedia en todas partes. De feito, joder, noso, está no noso ser, non? Esa retranca galega que sempre se di por aí, pois imos con ela. Sí, aparte que parece increíble que sendo, bueno, isto igual é o topicazo, non? De que os galegos non lle temos medo á morte, que facemos moita broma e moito tal. Eso xa é romper, digamos, unha barreira que ao mellor en outro país non entenderían. Quero dicir que para iso tamén hai un documental en Netflix que agora non lembro, que vai contando a vida de cómicos en países onde é pues, bastante jodido facer comedia. E bueno, eu creo que ao final tamén sí que pode ser que haxa, bueno, pues, dependendo que o humor pode ser algo universal, unha caída, un humor slapstick, fainos graza a calquera, pero a mellor hai certos contextos e certos contidos que sí que son inherentes a cada pobo e que outra cultura pois pode non entender, como por exemplo eso, pois que a xente lle extrañe que nós aquí teñamos lendas ou contos relacionados coa morte, que non lle temos, bueno, que velamos o morto na mesa do comedor do salón da casa, ata fai pouco facían os velatorios na casa, eso para moita xente é impensable, non? Por eso que os límites, pois nós, neste caso, os galegos non temos límites para facer ese tipo de humor, non? Non, o primeiro sitio no que se din, no que se contan chistes e no que escoite chistes é nos velatorios, e que unha, joder, non sei. Bueno,
Non sei, que me poño un pouco triste. Está a xente por aquí cun golpe de calor bárbaro, Sí. Está pasando mal? ¿No? Vale. Non, pero bueno, igual dentro dun rato están facendo igual fotosíntese. Igual es ti. porque Igual ti- son eu. Bueno, eu estou a medio, pero Pero eu estás pasando eu mal. moreneo. É que, Non, é que non, veu de non, Carballo e onte houbo jaranita porque era a clausura do Carballo Interplay e, Ah, bueno, amigo. Non, é hoxe de feito, o sea, Sí, que eu non estiven de festa, Eu fun pa cama, sí. A ver, non sei que máis podemos contar, pero que como temos que cortar. Como está vostede, señora? Está ben? Está ben aí o sol, sí? Ah, claro. Pero imos Tens que facer o xantar. Imos Entón como lo temos que pulpo. rematar xa. Imos como lo pulpo. Tes invitados? Entonces temos que rematar que Pero senón non vai estar a o comida. xantar feito ou no? O xantar feito xa. no. Telo que facer aínda. E vai dar tempo. Desta hora, ai mi madre. Que vas facer? Que vas facer? A ver, pero temos que irnos a facer ali a axudar ou algo? Canta xente tes? Será unha cousa de ensaladilla e unha carne asada que xa terá feita de hoxe pola mañá. Sonche moitos, venche moita xente. Ah, bueno. Para un máis tes. Sí. Mira, a Óscar Cruz podelo levar, menos mal que veu el, Eu non porque se como ven, nada, eu como se como ven un boquete, pitiño, carallo, a boquete non conocedes, pero... Claro. Un cafeíño, un Eu cafeíño. non era a miña intención, Que a miña intención era vir solo eu. Un Estes bistés, non. mira, no Arcón non hai un bistés de raxo mismo, algo... Que... Mira, Claro, eu bueno, pro a para muller eso galega son un caramelico, porque eu non deixo nada, el Nunca. lambo prato, pero bien, Que tes, que cociñas hoxe? Arroz, Ah, que rico. con cosas. Con Claro, cositas. chega a estar aquí Se un vienen valenciano. se vienen cositas. Chega a estar aquí un valenciano e xa te ves outro límite. Ahora o vaime gastronómico. saber mal non ir. Mm. Así que igual vou. Mira que Porque- situación Por que non ao nos final, guardas un tupper pa noite? Porque teño xantado 2 veces, Aquí onde me ves. Home, claro. Carai, aí xa non. O hat-trick non o traballo, pero... Home, estás ben. Que carallo. Claro. Estás de boano. Como te chamas, perdón, que non te preguntamos? Fina. Fina. Pois estás fina. E segura. Moi ben, un placer, graciñas por vir a todos. Claro, moitas grazas. Non sei se queredes dicir algo así para rematar. Eu, nada, vou dicir así como algo institucional. Moitas grazas ao festival por convidarnos, por estar aquí, por darnos auga para que podamos falar en que non se nos seque a boca e que sigamos dicindo tonterías, as tontas parvadas que decimos todo o rato. Festival RIR, pasádevos, vinde a ver as curtas, vinde a Sí, porque hai escoitar unha de a Alberto RIR. Montes, Hai unha de Alberto Montes esta tarde, por exemplo. Correcto. Sí, Non te quixen decir nada ata agora, pero... Carla Mañas escribe libros. Sí. Carla Mañas escribe libros. Non os trouxo, pero escribios. Está na súa Pero web. podedes pedilos. Seguidea en Instagram, que era como era o Instagram. Carve Magal. E non se chama Carmen, chamase Carla. A ver se aprendemos xa dunha vez as movidas. Bueno, eu sei facer pulseritas de fío. Si, na máis. Foi monitor. Monitor de tempo libre. Pulseritas de fío as que queirades, pero tampouco teño outra. Arrancas en nada programa. O domingo, Malicia Noticias. Así O que programa máis controvertido da televisión de Galicia. Volvede ver que eso, se sodes veterinarios sobre todo, volvede ver o Malicia Noticias porque veredes que estabades moi equivocados. Non sei, se queredes dicir algo máis, adiante. Vémonos no de Fina. Sí. Bueno, xa nos dixen de Fina. Vai que... Cuidado. Non sei que hora é, pero...